E volven as crónicas cínicas, a programación de Radio Culleredo. Onte iniciábamos a volta do magazín e retomamos todas as colaboracións. Hoxe falamos de cine, como todos os martes, con Fernando Sampedro en esta primeira cita co cine con as series de televisión deste 2026. Que tal, Fernando? Moi bons días, feliz ano. Moi bo día, feliz ano tamén por aí para todos os compañeros da emisora e os nosos ointes, por suposto, os que fan posible que sigamos aquí semana tras semana, como me din a veces, despotricando, non? Que poñemos máis énfasis e máis pasión no que cando hai que darlle paus a alguén que cousa que soe suceder moi a menudo que cando alabamos a alguén, non? Home, que é máis divertido. Eu creo que é máis divertido falar do que nos enerva, así, sempre de borrollo, que do que realmente nos gusta, que tamén, oye, que tamén hai que facelo, por suposto, feito é o que nos trae hasta aquí, non? O feito de que nos gusta precisamente o cine. Pero é que non lo poñen difícil moitas veces, de verdade xo digo. De verdade xo digo. Eu, nestas semanas que non tivemos programa, bueno, pois vin as cuantas películas, hai de todo, xa as iremos comentando pouquiño a pouco, xunto coas novas que vayan chegando, non? Pero, bueno, a actualidade debe mandar, están aquí recén entregados antonte pola noite en España, os globos de oro, a antesala dos Óscar. Bueno, non sei ti, pero eu cho resumo nunha frase. Vamos a ver, como digo, pois, estimados ointes, si queren ver algunha boa película, non vexan ninguna das premiadas nos globos de oro. Ninguna. Salvo a que gañou a mellor banda sonora, que é Los Pecadores. Por resto, poden vostedes prescindir. Non fai falta que as vexan. Non o necesitan. Ainda que vostedes crean que sí, non necesitan ver unha batalla tras outra. Xa nos chegou, si un de vos veo a gala, pois o tonto de Sin Pen facéndose notar fumando no auditorio, porque vai de rebelde, de políticamente incorrecto a estas alturas da vida. Bueno, non hai máis que ver o seu papel no truño ganador de unha batalla tras outra, película que non penso mencionar, mas xa é inmencionable, é innombrable, como non vai a ser como Beetlejuice, non? Que o dis 3 veces e xa aparece. E aparece. Pues, aquí, si dis 3 veces o nome do truño ese, o do seu director, Paul Thomas Anderson, igual xa aparece, Pues, ou quedas poseído. Apareceu porque a nomearon 4 veces, creo que ten 4 premios, me parece, non? Xa. Ti que terás a lista aí a man, bueno, pois 4 premios, sí. Creo que deixa moito que desear. Unha pena que Sirat volva para España coas mans vacías. Bueno, no caso da banda sonora, que estaba nominada, ya quitou Los Pecadores, merecidamente, as cousas como son, pero en película estranxeira, pues, creo que podía haber ganado, non vin a ganadora, a película brasileña, Contra todo pronóstico, de Wagner Moura, bueno, un director a seguir, pero que tampouco estamos falando de John Ford, precisamente. Pero bueno, como non a vin, haberá que darlle unha oportunidade, pero sobre o papel, vendo o argumento do agente secreto, eu creo que a premiaron porque é unha película de trama política, non? Que ahora, tal como está a situación global no mundo, pois igual deixouse influir un pouco. Pero eso pasa nos últimos anos, ven pasando. Sí, eu lembro bastantes anos xa, Sí. Vencendo a que era a gran favorita, que a película de Pontrier Fillo, de Joaquim Pontrier, Valor Sentimental, que, bueno, sí foi premiado como mellor actor Stellan Skarsgård. Bueno, unha película que tampouco vimos de momento aquí en España, pero que estaba sendo a gran favorita, non? Para facerse cos premios a mellor película estranxeira. Veremos a ver si o debut, creo que o debut de Joaquim Bontrier, o fillo de Lars. Eu son moi fan de Lars Bontrier, as cousas como son, non me gustan todas as súas películas, pero sí que
me parece un dos cineastas máis orixinais e persoais da historia do cine. Logo tes que comulgar con el ou non, pero dende Rompiendo las olas, unha película que pasou un pouco como está pasando agora co Valor sentimental, non? Que non era un director coñecido, creo que era a súa segunda película, se mal non recordo, e bueno, pois tamén foi ese ano 95, me parece, 95-96, que empezou a acaparar premios por diferentes festivais de todo o mundo, e bueno, pois convertiuse nunha das películas máis comentadas do ano. Aquí estreouse no Cine Valle Inclán, que ahora é o Garufa Club, e durante 3 horas pois podimos disfrutar dunha verdadeira obra mestra, non? O gallá Joaquín Trier pois aprendera moitísimo de su padre, do seu pai, aínda que seguro que ten as súas características persoais, como debe ser, non? Esta historia que nos vai traer Valor sentimental, que se estrena en Fisquebén, non sei se vai pasar polas salas previamente, igual pois o comprobaremos se este traballo é interesante. Pero bueno, é unha historia a típica historia familiar, non? Típica historia río familiar, un pouco así para ubicarnos na onda de series como Succession. No, nada menos. Sí, bueno, eu Succession aguantei medio episodio. Parecíame auténticamente infumable. Pero bueno, se te digo cal foi a miña serie favorita detestada durante estas navidades. A ver. Fíxate ben, queridos ointes, volvo a repetir, favorita detestada. Sí, a favorita para darlle paus. Vamos. Bueno, pero non exactamente tampouco, Bueno, a ver, entón, me está A sorprendendo. ver, a serie é moi mala. Vamos partir desa base. É infumable. Pero ten certo morbo, certo atractivo, glamuroso, que te atrapa, non? Te atrapa e non podes deixar de vela. Tampouco é que sea moi aburrida, nin demasiado entretenida. As historias que nos vai contando non interesan o máis mínimo, pero sí interesa ver ese tipo de personaxes que ten. A ver, estou falando de Todas las de la ley. A última, ou penúltima, mellor dito, produción do capo Ryan Murphy, junto con Taylor Sheridan, pois, dos ambos da televisión actual, non? Raro é o mes que nos estrea algunha das novas producións de Ryan Murphy, e esta vez, pois, nos trae, ao longo de 9 episodios, pois, a unhas abogadas, un bufete de abogadas de Los Ángeles, moi glamurosas elas, moi millonarias, teñen moitos cartos, sempre a última moda, moi pijas, bueno, pois que se especializadas en casos de divorcios de xente do seu ambiente, ricos e famosos, non? Pois, bueno, unha especie de mulleres desesperadas, máis pija todavía, máis glamurosa, non? Iso que, bueno, de mulleres desesperadas, a verdad que a mí é unha serie que me encantou e a seguí ao longo das súas 7 temporadas. Con moitísima retranca e moita cousa por debaixo, moita marea interna, correntes ocultas, como dice outro, non? Sí. Esta non chega a tanto, pero bueno, tamén cando incide nas vidas persoais de cada unha das integrantes do reparto, que aí é onde radica o queixo da cuestión, non? O meollo. Esta parte de Todas as de la lei, estemos encabezando. A ver, espera que te perdemos un pouquiño. A ver, dándose a volta, a ver cousas do directo. A ver, ahora mellor. Se me oye, corto, cambio. Breiko. Sí, ben, ahora sí. Pues é unha bella canción de rock español que poucos recordarán, que decía, corta y cambia y no te des tanta importancia. Bueno, se alguén sabe que grupo era o que cantaba esa canción, que nos chame, eu personalmente lle dou un regalo. Sí, en serio. Aproveiten que estamos, que tiramos todo. O tiramos por la ventana. Regalo de principios de ano. Podedes recurrir a internet, facer o que queirades.
A frase é corta e cambia e non te des tanta importancia. Non vos vou dicir nin o título da canción, ni moito menos o grupo. Pero tedes que decirme quen a cantaba. Bueno. Bueno, Eu tedes hasta que acabemos de falar. non podo xogar, non? Home, sí. No, Se ao final do programa... Está feo que xogue eu, non pode ser. No, pero se ao final do programa non temos gañador ou ganadora, pues entón sí podes decir a ti, Fran. Como era, a ver, corta e cambia, non te des tanta importancia. Eso é. Pero estás facendo trampa, que día estás buscando en internet. A xente que nos escoita, que crees que está a facer? Bueno, igual algún coñece a canción, home. Bueno, pues seguramente, pero xa chamarían, xa chamarían ou xa escribirían. Xa digo que non é fácil, é dos 80. Bueno, máis pistas non se poden dar, Non. Bueno, seguimos, pues estábamos falando de esta serie, de todas as de la lei. Unha serie na que, por certo, perdona que te interrumpa, pero que me choca moito que sale Naomi Watts, que a teño por unha actriz digna. Sí, pero lle gusta comer e vestir ben tamén, Bueno, pero Kim Kardashian non me pega aí. Pois, volvo a repetir o que faláramos aquí da última tempada estreada de American Horror Story, que tamén saía ela, e a verdade é que non nos fai nada mal como actriz. A ver, ten un pouco esa mirada, cando non fala, cando está escoitando, pues, ou está no plano, pero sin falar ela, a Kardashian pon esas miradas de diva que poñían, pois, igual Greta Garbo, Marlene Dietrich, Ava Gardner, cuello erguido, lixeiramente ladeado, mirada medio tendido, como si estuvera escoitando ou pensando a cousa máis importante do mundo, non? Intenta poñer esas miradas de diva, pero logo polo demás, cando ela sostén un diálogo, e incluso o seu lenguaxe xestual, bueno, pois a verdade é que a ver, que ela é moi artificial, sobre todo físicamente, non? Pero se move ben, vamos, que non é unha mala actriz, que hai moito peores. Bueno, pois me estás casi dando curiosidade de ver como fai. Sí, é millor de mala en American Horror Story que de boa aquí, non? Así que, bueno, será ese bo facer, Fernando, o mellor heredado do costume ou de que colleu tablas no seu reality? O mellor de tanto reality. Pode ser porque o reality non o vi nunca, entón non che podo decir. Bueno, quero decir que está feita a sair nos medios, o mellor pois ten certa costume xa, non? Eso sí, pode ser, pero vamos, non o podo asegurar porque claro, o reality sí que non é da miña corda, non hai cup of tea, como dicen os ingleses. Non, nin o meu, nin de moita parte de España, pero bueno, hai xente que o ve. Seguindo co reparto desta serie, ti dixeches a Naomi Watts, Kim Kardashian, pero a que arrasa e o leva todo por diante, é o millor personaxe, é a suposta malosa, que bueno, está pasadísima de rosca, pero a verdade é que bueno, lle teñen que dar un premio porque, bueno, hai que verlo para creerlo, ¿no? É o personaxe de Sarah Paulson, habitual das producións de Ryan Murphy, unha das cabezas máis visibles, non, durante moitas temporadas de American Horror Story, que volverá pa 13ª e última tempada da serie Bandeira de Murphy, que se estreará en Halloween deste ano. E volve, ademais, o que todos os fan é un fanservice en toda regla, porque nos trae de novo os personaxes máis queridos de American Horror Story. Xa sabemos que é unha serie antolóxica, que cada temporada nos conta unha historia diferente, pero aquí volven por terceira vez as bruxas de Salem, que foron protagonistas da terceira temporada, as recuperaron para a octava, Apocalipse, unha historia, ademais, que nos traía, o título indica, o fin do mundo, pero sobrevivían uns cantos, como sempre, entre elas, esas bruxas inmortais procedentes da época de Salem, non? Aparte son bruxas moi glamurosas. Sarah Paulson, pois, está ao frente delas, non? Logo, o resto, pois, a maioría son as habituales da serie,
salvo a matriarca, por así decirlo, que é nada menos que volve tamén é Jessica Lange. Caramba, sí señor. Actriz inconmensurable. Pois sí, e aparte tamén andaba por aí Stevie Nicks, a cantante de Fleetwood Mac. Bueno, encantadoras. Volven para esta tempada que parece que vai ser a última de American Horror Story, ¿no? Bueno, pois todas as de la lei, no, Sarah Paulson, Naomi Watts, Kim Kardashian, e nos queda a recente ganadora do Globo de Oro, que mira ti que casualidade, bueno, non, porque por eso empecé a falar desa serie, enganchei mentalmente, ¿no? de Bianca Taylor, recente ganadora entonces dun Globo de Oro, a mellor actriz secundaria polo Truño Infumable, e tamén pois sale nesta serie, non? E nos queda Niecy Nash, é a outra integrante deste grupúsculo de abogadas máis grandes que a vida, non? Xa digo, a serie é moi mala, os diálogos son terribles na maioría dos casos, as situacións inverosímiles, pero ten algo que engancha. Ese placer culpable, non? Que ese chocolate que sabes que te está envenenando o corpo, pero sigues comendo. Esa última copa de champán que sabes que se vai mandar pa a cama, pero a bebes. Pois esto é esa serie. Bueno, pues nada. A ver, agora haberá que debatirse entre a salud e o vicio, ¿no? Efectivamente. Para verla ou non, ou desistir. Exacto. Bueno, por suposto, ao lado de, aínda que non teñan nada que ver, se sexan formatos diferentes, pois é moito millor que o truño ese de PTA, que Paul Thomas Anderson, para os que non están aínda, non se levantaron hoxe. Espera, que me está dando un espasmo. Recente gañador do Globo de Oro. Bueno, non falamos todavía do Globo de Oro, a mellor película de comedia ou musical tampouco a vimos todavía, pero que queres que te diga, non me chama moito a atención tampouco, Hamnet, bueno, unha película en blanco e negro sobre, supostamente en tono distendido, sobre a rodaxe de A Bout de Soufflé, de Jean-Luc Godard, al final de la escapada, tal como se la conoce en España, non? Non sei que pode sair de aí, mandemos, a ver, pola curiosidade, pero a que sí, personalmente non quero ver, ao final o conseguiu, lle deron un premio gordo a Timothée Chalamet, tiña que ser por unha película, unha tontería, non a vin, pero nin penso, unha tontería sobre un xogador de ping-pong que se chama Marty Supreme. Pois, señoría, igual me estou equivocando de cabo a rabo, pero como este é un programa e as opinións son totalmente subxectivas, me vou permitir o luxo de decir que, sin habela visto, e adorando, aínda así, a productora que é A24, pero que tamén ten seus cousiñas, pois, xa que ven protagonizada por este pseudoactor, xa non sei nin como chamarlle, que destrozou a Bob Dylan o ano pasado, pois non penso nin acercarme, porque non sei, é como ver un partido do Fútbol Club Barcelona, sabes que sei que me vou poñer de mal humor. Xa discutimos onte, non vayamos a poñernos a enfadarnos outra vez, Bueno, a mí tampouco me gusta moito Timothée Chalamet, la verdad que non. Nada. O protagonista de Dune, das dúas que van con Denis Villeneuve e da que queda, porque queda a terceira parte. Vin a primeira e xa motivo de sobra. Xa nunca fun fan da saga Dune, non me gusta ninguna das súas adaptacións. Si me teño que quedar con unha é coa televisiva que protagonizou William Hart, pero ni coa de Lynch, ni a primeira de Villeneuve xa me pareceu auténticamente infumable. Para min, con todo o respeto digo, como moi lenta, como moi rollo, non? É que
a novela eu non fun capaz tampouco, fai moitos anos. A novela farragosa é difícil, Sí, pero a é que mí a non, de eu Lynch, a mí a adaptación de Lynch me gustou. No, a mí A mí nada, sí. me parece o peor de Lynch, Que va, hombre. con moitísima diferencia, sí, Sí, de con verdad. moitísima diferencia. Home, en Unha relación co película seu que non ten resto do nin- cine, sí, home, claro. que non ten nin pés nin cabeza. Bueno. É que a historia de Dune, eu non, é que non entendo por que ten ese estatus de saga de clásica de ciencia ficción, porque é que é aburrida, os personaxes son sosos, non son interesantes, nin na novela, nin en ninguna das É adaptacións. como moi trascendente, sí, un pelín pesada, pero bueno, a mí me gusta a versión de Lynch, ¿eh? Mira, hai un cómic de Alejandro Jodorowsky, un cineasta, bueno, Sí. personaxe de sobras coñecido, Sí, ¿no? sí. do mundo artístico en xeral, máis aló das súas dotes para psicolóxicas. E para o espectáculo, que tamén ten moitas. Exacto, para eso o millor. Bueno, pero aparte de eso, Alejandro Jodorowsky tamén foi un excelentísimo guionista de cómics, ¿no? E hai unha saga espacial, unha space opera, que se chama La casta de los metabarones, que, bueno, non sei porque non se levou ao cine todavía, porque aí material hai, pero tamén ten ese toque Jodorowsky, imos decir, ese toque profundo que tamén ten Dune, pero é moitísimo máis entretida, moitísimo máis dinámica, e os personaxes fanse querer un pouquiño, bueno, bastante máis, polo menos no cómic, Pois logo habería que ver como queda a cousa no na cine, pantalla. pero non descartes coa eclosión e co éxito que tivo, que para moitos será pois un gran descoñecido, el Eternauta, o mellor, agora pois toda o cómic latino, o mellor, pois ten un poquiño máis de tirón, non? Sí, no, aparte, e de publicidade, por que non? Recuperar pois obras como a de Jodorowsky. Este cómic de los metabarones. Espera que te perdín un poquinho. No, aquí no. A ver, móvete, dá a volta. Aquí sigo todavía. Ahora. Este cómic está dirigido, bueno, guionizado por Alejandro Jodorowsky, dibujado por polo argentino Juan Jiménez, que lo tivemos aquí no segundo cómic da Coruña, xa fai bastantes anos. Eu tive a sorte de que me dedicara un dibuixo original, ademais dun dos metabaróns, non? Lo teño enmarcado na miña casa, bueno, pois un honor, non? Bueno, pois, sí, o que dis, despois do Eternauta, magnífica serie, por outra parte, a serie, a verdade, a mí encantou. A mí gustoume, non sí. é que sexa exactamente fiel ao cómic, no, o que é a historia, pero o tratamento, o desenrolo, pois, claro, hai que adaptalo á pantalla. Pero sí pareceume unha moi boa adaptación e, por suposto, unha moi boa serie en xeral. E moi boas interpretacións, moi boas interpretacións. Sí, excelentes. Creo que xa faláramos aquí dela no seu momento, bueno, pois, sí, o que dice, non sería mala idea que sexa argentina, española, alguna coproducción ou americana, porque para adaptación de La casta de los metabarones fai falta un presuposto similar ou incluso superior ao de Dune, eso tamén é certo. Claro, é o que hai. Bueno, falábamos ao final, para ir recapitulando e ir rematando, porque se vai ao tempo, de Timothée Chalamet e esa obra, bueno, que non parece que nos guste, como é eso que non a vimos, e iso non, que é Marte Supreme, que tamén se fala que podría ser unha das candidatas aos Oscar, porque, Fernando, os Globos de Ouro seguen sendo un pouquiño fiables para a hora de saber quen se vai levar os Oscars ou non? Sí, en teoría, a teoría di que sí, pero parece que igual nos últimos anos que hai unha certa tendencia a desmarcarse, a querer que, bueno, unha vez entregados os globos, que parece haber certa tendencia a desmarcarse deles nos Oscars, pero un pouco por capricho, como por rebeldía, non? Como por decir, bueno, non imos premiar os mismos, pero ainda así siga habendo moitas coincidencias. Así que para este ano, pois, me temo que as vai a ver tamén. O gallá que non, O gallá que non, porque que volva a gañar o truño infumable, a min xa me vai fastidiar. O que si me tes que explicar, bueno, non los tes que explicar aos ouvintes e a min, é por que gaña unha batalla tras outra
como mellor película musical ou comedia? É unha gran pregunta esa, Porque non o teño nada claro. Que en drama, se estivera en drama, que pasa? Que non tiña máis sitio No, é en que drama? o verdadeiro drama é para quen a ve. Bueno, vale, pero máis a miña favor, ao meu favor, tiñan que telo metido en drama. Non sei que che diga, Porque Non sei que te diga. comedia non é, ou si? Sí, sí, porque ten moita... Non ao principio, pero despois, cando a cousa sale... perde os papéis un pouco en plan comedia, xa, sin pretendelo, Comedia negra. desmadrada. Comedia negra, Sí, é desmadrada, rayana no absurdo. Pois será por eso. Sí, é por eso. E crees que pode... Pero bueno, é comedia con pretensións, Bueno, hombre, por suposto, é Paul Thomas Anderson. E crees que pode ter chance nos Oscars? Sí, pues, claro que sí. Non digo que mereza, Non digo que o mereza. Digo Non, claro, si crees... claro que non. Claro, si despois do que pasou es Antonte, si isto lle pode dar ese marchamo de favorita que por outra banda moita xente lle daba, non? Vai estar aí na terna ata o final, eu moito me temo que si vai. E das que houbo, das que saíron... O contrario sería unha sorpresa. Sería raro, unha sorpresa agradable. Sí. Agradable, por suposto. Sexa cal sexa a outra ganadora. E cal debería ter sido das que se presentaban ao concurso ou ningunha? Debían ter quedado desertos os Globos de Ouro deste ano? Non, a min, se eu fora votante, o teño moi claro. É necesario que o diga. Bueno, claro, xa. Os pecadores. Evidentemente. Bueno, tampouco digo que non, Estaba unha película diferente, unha película, bueno, que pode gustar aos moi cafeteros do fantástico, os moi cafeteros hasta do terror, e os moi cafeteros dos amantes da música, e, bueno, pois unha película digna, moi digna para poder disfrutar, e que, bueno, pois non se levou máis que 2 premios, máis iba a decir técnicos, máis, bueno, eso, musicais, non? Máis artísticos. Pero non os principais, desgraciadamente. No, digamos. Bueno, te perdemos un poquinho. Como te perdemos, pois aproveitamos que xa non se te escoita moito. Claro. E te emplazamos para os xoves. É o que estaba desesperado para librarvos de pin, Efectivamente. Sí, porque nos paga Paul Thomas Anderson o programa. Bueno, pues ha sido un placer haber llegado hasta aquí. E son pen tamén. Pero depende si está fumando ou non. Falamos, se te parece, de cine a semana que ven, e esta semana falamos de rock and roll, que hai que volver cos concertos en directo á comarca. Sí, eso non sabe fallar. Fernando, grazas, un saúdo, moi bo día. Unha aperta.